Os integrantes de Ciudadanos de Boiro veñen de denunciar que o goberno local non está a cumplir os acordos plenarios. Nunha moción aprobada por unanimidade no pleno do día 27 de novembro do pasado ano solicitouse ao goberno local que realizara as obras necesarias para a reforma do local Lampa de Lampón. Ciudadanos asegura que de momento non se sabe nada. As deficiencias en edificios públicos tamén foron denunciadas no día de onte. No pleno de novembro do ano 2013 solicitouse ao goberno local que se colgaran a web do Concello as actas de todos os plenos da corporación. E tale como asegura Javier Chouza non houve unha resposta por parte do goberno.